Continúan os traballos para avaliar o estado no que quedou o edificio da Rúa Riestra de Pontevedra tras o devastador incendio. Hoxe os efectivos tiñan dúas frontes abertas, dunha banda extinguir por completo as lapas e da outra a demolición da fachada, que se vai prolongar uns 3 días. Parte dos veciños desaloxados dos edificios lindeiros puideron hoxe volver ás casas. Que tal, saúdos? Vilagarcía deseña o dispositivo de seguridade para a festa da auga, cita máis multitudinaria do concello. Por primeira vez porase en marcha unha unidade móvil de vixilancia dotada con 10 cámaras que axudarán a manter controlado o centro da cidade. Este ano agárdase que a festa sexa multitudinaria, superando as 30.000 persoas que se contabilizaron o ano pasado. A CIGA denuncia a falta de cobertura de prazas en atención primaria durante o verán. As delegadas na comarca do Barbanza alertan de que a situación non afecta só ao persoal médico, senón tamén a técnicos de enfermería, matroas ou fisioterapeutas. Primeira reunión entre a Fundación dos Ferrocarrís Españois e a Deputación de Pontevedra para analizar o proxecto da Vía Verde entre Pontevedra e Arcade. A entidade é a encargada da redacción do plan de factibilidade deste proxecto e ten un prazo de 4 meses para presentar unha proposta. 13.500 persoas vibraron onte no Parque de Tafisa en Pontevedra cos temas máis coñecidos de Jennifer López. A artista estreou en Pontevedra a súa xira europea cun espectacular despregue de música, baile, sons e luces sobre o escenario. Os asistentes entregaron o espectáculo esquecendo as longas ringleiras que fixeron moitos deles para conseguir acceder dos primeiros ao recinto. E a aldea de Cés, no concello de Lousame, vivirá esta fin de semana as súas festas grandes. Ademais da sardiñada popular do domingo, a estrela do cartel será a Orquestra Panorama, que animará a verbena do luns. Imos con todo isto de contado. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Vilagarcía deseña o dispositivo de seguridade para a festa da auga, cita máis multitudinaria do concello. Por primeira vez porase en marcha unha unidade móvil de vixilancia dotada con 10 cámaras que axudarán a manter controlado o centro da vila. Este ano agárdase que a festa sexa multitudinaria, superando as 30.000 persoas que se contabilizaron o ano pasado. Ao redor de 30.000 persoas contabilizáronse o ano pasado na Festa da Auga de Vilagarcía. Este 2025 a cita cae en sábado e agárdase que a afluencia sexa aínda maior. Por iso, o deseño do dispositivo de seguridade centrou a reunión que hoxe celebrou a Xunta Local de Seguridade. A conclusión fundamental é que nos atopamos nun concello extremadamente seguro dentro, en termos estadísticos, dentro dunha provincia segura, nunha comunidade autónoma segura, nun país seguro no contexto mundial. En termos de datos, se collemos o primeiro semestre do ano 25 en comparación co primeiro semestre do ano 24, a disminución do total de delitos foi dun 7,07%. Pasouse de 843 a 789. Unha das novidades é que por primeira vez Vilagarcía contará durante a Festa da Auga cunha unidade móvil de vixilancia dotada con 10 cámaras que axudará a manter controlado o centro da vila. Gravaránse as zonas de especial concorrencia como Castro, Avenida da Mariña ou a Baldosa. As cámaras estarán acendidas dende o venres 15 de agosto a 7 da tarde ata o sábado 16 á mesma hora. Precisamente como vai ser unha noite longa, este ano por primeira vez vamos a dispor de cámaras de vixilancia para contribuir e garantir a seguridade cidadana, para facilitar tamén o traballo das forzas e corpos de seguridade do Estado, ubicadas en centros, en sitios onde se aglomera moitísima xente, todos sabemos, Castro, Avenida Marina, Baldosa e demais,
e, bueno, agardamos, como sempre, e atendendo aos bons resultados sobre o traballo, neste caso, dos corpos e forzas de seguridade do Estado, que teñamos pois unhas festas felices e, sobre todo, tranquilas e seguras. Ademais, mantéñense as medidas de seguridade habituais, reforzo de patrullas con máis presenza policial nas rúas e controis de tráfico nas saídas da cidade, punto lila para a prevención das agresións sexuais na Praza da Segunda República e un punto medicalizado na Praza da Peixería. No que respecta ao servicio de emerxencias, como sempre, na Praza da Peixería vaise instalar un punto de primeira atención sanitaria cunha ambulancia de soporte vital avanzado, polo tanto, bueno, vai haber un médico na Praza da Peixería que contribuirá a reforzar, neste caso, as atencións dos Sergas e tamén fará pois, unha pequena triaxe para evitar tamén pois, asistencia masiva, neste caso, aos centros de tanto ao PAC de San Roque como ao Hospital de San Nés. A maiores, Losada apuntou que, de ser necesario, desplazaránse á cidade axentes da Unidade de Prevención e Reacción de Vigo, tanto para San Roque como para o Atlantic Fest e o Revenidas. E segue a polémica pola autorización das festas en Ribeira. Portos envioulle esta mesma mañá ao Concello un novo requirimento para que achegue diversa documentación para poder tramitar a autorización necesaria para a celebración das festas no Porto en condicións de seguridade para as persoas e para as propias instalacións portuarias. Segundo sinalan dende o ente autonómico, depende da Consellería do Mar. Trátase do cuarto requirimento realizado logo dos envíos de documentación incompleta, errónea ou non válida por parte da Administración local. Entre a documentación solicitada e que, segundo Portos, aínda non foi aportada polo Concello a día de hoxe, figuran os planos de localización das atraccións, escenarios, aseos e calquera outra instalación que se pretenda montar, así como o plan de evacuación para os casos de emerxencia ou tamén o plan detallado de tráfico alternativo. Dende Portos sinalan que se trata de documentos todos eles preceptivos para que se poida outorgar a autorización segundo as condicións establecidas na legislación vixente. O que si fixo Portos é tramitar unha modificación da zonificación de solo portuario susceptible de acoller actividades recreativas para facilitar así as instalacións dos feirantes. Este cambio na zonificación de solo é o primeiro paso imprescindible para posibilitar a celebración en condicións de seguridade para as persoas das festas en dominio público portuario. En Pontevedra continúan os traballos para avaliar o estado no que quedou o edificio da Rúa Riestra que ardeu na madrugada de onte. Hoxe os efectivos tiñan dúas frontes abertas. Dunha banda, extinguir por completo as lapas que continuaban parcialmente activas nunha zona da cuberta de difícil acceso. Da outra, a demolición de parte da fachada que se prolongará uns 3 días. Mentres, parte dos veciños desaloxados dos edificios lindeiros puideron hoxe volver ás súas casas. Continúan os traballos no edificio da Rúa Riestra que ardeu na madrugada de onte en Pontevedra. Parte dos esforzos centranse agora en asegurar a súa estrutura. Calcúlase que a tarefa prolongarase 3 días e contempla a demolición dunha parte da fachada. Porque o que se pretende ir quitando pouco a pouco para que non se produza un colapso nin da parte alta que poida caer de golpe, ni sobre todo da cuberta, porque o que si teñen medo é que si colapsa hacia dentro a cuberta poida levar consigo o resto de plantas, porque recordamos unha vez máis que é un edificio antigo, polo tanto, de madeira, a estrutura é de madeira. Desta tarefa encargarase unha empresa especializada que hoxe xa traballaba no punto. Para levar adiante a demolición, suspenderán un contedor de obra á altura da fachada para evitar a caída de cascallos á rúa. Ese pinche que vedes que sae máis e que é o que máis nos preocupa por si puidese colapsar nalgún momento. Polo tanto, subirase o contenedor pegado á fachada e iniciarase a demolición dese pinche. Unha vez a demolición se remate, pois se valorará se é necesario seguir retirando algún outro elemento ou non. Pero antes de comezar estas tarefas hai que garantir que o lume está extinguido por completo. Esta mañá os bombeiros continuaban traballando despois de localizar varios focos parcialmente activos en zonas da cuberta de difícil acceso. Xa que se detectou que unha vez máis empeza a sair fume, porque como sabedes, esas planchas que forman parte da cuberta pois manteñen moito calor e polo tanto é moi difícil
difícil apagar, sobre todo desde fora, cando non podes acceder ao interior desa cuberta e desas planchas, polo tanto que se vai a facilitar por parte da empresa de demolición o acceso dos bombeiros a esa parte que é máis inaccesible, retirando esas partes da cuberta para poder enfriar. A continuación, polo tanto, entrarán os bombeiros de novo para poder enfriar todo e deixar xa todo máis apagado e máis frío. Mentres estes traballos avanzan, os veciños dos edificios lindeiros que foran desaloxados xa puideron volver á normalidade e entrar nas súas vivendas. En canto aos habitantes do inmoble que ardeu, hai 8 persoas aloxadas en dependencias municipais. Pola súa banda, nos baixos do edificio hai 3 negocios afectados que se manteñen precintados. Garantir que por aquí non cruce ninguén ata que estea perfectamente asegurada e estabilizada a edificación, e iso inclúe os negocios do baixo, porque non poden acceder e non poden abrir, porque tamén hai que mirar, botouse moitísima cantidade de auga, e polo tanto hai que comprobar tamén pois como están, en que situación están, se poden abrir, terán que eles tamén entrar para ver pois todo o que teñen dentro. En canto á investigación sobre a orixe do lume non hai avances. O estado no que quedou o edificio impediu que toda agora a Policía Científica accedera ao seu interior. A CIGA denuncia a falta de cobertura de prazas en atención primaria durante o verán. As delegadas na comarca do Barbanza alertan de que a situación non afecta únicamente ao persoal médico, senón tamén a técnicos de enfermería, matroas ou fisioterapeutas. A xa de por sí precaria situación dos centros de saúde do Barbanza verase agravada durante o verán, co incremento de poboación na maior parte dos concellos e a non cobertura das vacacións de moitos profesionais. Dende a CIGA denuncian este problema que non afecta únicamente ás prazas médicas, senón tamén a técnicos de enfermería, fisioterapeutas ou matronas. Entre os casos máis graves destacan, por exemplo, de Porto do Son, que quedará cun só técnico de enfermería, ou en Rianxo, que carecerá de matrona durante os 15 días de vacacións a titular. A xa normalizada falta de pediatras, médicas de atención primaria e persoal de enfermería, este ano hai que sumar a non cobertura de matronas, de fisioterapeutas, de persoal técnico en cuidados de enfermería e incluso de higienistas dentais. Casos como, por exemplo, o Centro de Saúde de Porto do Son son o paradigma do abandono ao que nos someten. Non se vai cubrir ningunha das TCAEs, co cal das dúas que deberían estar operativas, vai haber unha soa durante os meses de xullo e agosto para atender centro de saúde, sala de rehabilitación e apoio á odontoloxía, porque hai unha higienista dental con reducción de xornada que tampouco está coberta. Por exemplo, en Rianxo tampouco vai haber matrona. Preocúpanos que vai pasar con esas mulleres que necesitan pospartos inmediatos, unha lactancia materna nos primeiros 15 días de vida, sin soporte dunha matrona, pois é difícil que se poida manter. Dende a CIGA consideran unha excusa o argumento da Consellería de que as listas de contratación están esgotadas, posto que no distrito do Barbanza hai actualmente 12 enfermeiras en lista de agarda e 7 penalizadas. Hai 12 TCAEs na súa casa, que están facendo contratos día a día. Por exemplo, unha das que está a contrataron o sábado. A parte de 7 persoas penalizadas. Penalizadas pode ser que en algún momento rexeitan un contrato e están penalizados durante un ano. Estas penalizacións, cando non hai xente suficiente, non se cumplen, evidentemente, non? Que, no caso concreto de Porto do Son, que só hai 2 TCAEs, habitualmente, non se cubran as vacacións, cando a día de hoxe hai 12 persoas na lista sin traballar, non nos poden poñer a excusa de sempre de que non hai persoal para contratar. Esta situación faise extensiva tamén aos centros hospitalarios. Se ven os servizos de consultas e quirófanos diminúen as actividades programadas, a área de urxencias experimenta unha sobrecarga asistencial derivada do incremento da poboación durante a tempada estival. Bueno, pois precisamente esta situación é a que se está a dar dende hai uns meses no Centro de Saúde da Pobra, que non conta con servizo de urxencias en quenda de tarde. O PAC carece de persoal entre as 5 da tarde e as 10 da noite, polo que os pacientes que precisan atención médica nese horario vense obrigados a acudir ao Centro de Saúde de Ribeira ou ao Hospital do Barbanza, servizos xa colapsados polo aumento da poboación. Esta situación xa motivou as queixas de numerosos usuarios que demandan a ampliación do horario no punto de atención continuada.
Cambiamos de asunto. PSOE de Rianxo critica de novo a xestión económica que está a levar a cabo o goberno local, neste caso referida aos reiterados atrasos no pagamento a proveedores, o que supón para moitas empresas e pequenos autónomos que traballan pro concello unha situación din insostible, pois algunha destas facturas supera o ano e medio de espera de cobro. Dende as filas socialistas acusan tamén o equipo de goberno de falta de transparencia, xa que aínda que os reparos da intervención son publicados nos libros de decretos municipais, non poden acceder á totalidade das facturas a pesar de telas solicitado formalmente en múltiples ocasións para poder realizar o seu labor fiscalizador. Ante esta situación, dende o PSDG exixenlle ao alcalde que cumpra coas súas obrigas legais e facilite toda a información solicitada, axilizando ademais os pagos a proveedores e garantindo a transparencia e a boa xestión na administración local, xa que, segundo o DIN, a opacidade non pode ser o método de xestión dun concello que debe responder ante a súa veciñanza. Pontevedra volverá a amosar os seus segredos mellor gardados, os do seu patrimonio. Do 17 ao 20 de xullo, o concello celebra a Semana do Patrimonio Invisible. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Primeira reunión entre a Fundación dos Ferrocarrís Españois e a Deputación de Pontevedra para analizar o proxecto da Vía Verde entre Pontevedra e Arcade. O encontro celebrouse este mediodía no Pazo Provincial. A entidade é a encargada da redacción do plan de factibilidade do proxecto e ten un prazo de 4 meses para presentar unha proposta. Así as cousas, dende o Goberno Provincial explican que os tempos están condicionados pola axilidade do Adif para desafectar os terreos e completar os trámites pertinentes. De feito, este será o primeiro paso. Unha vez superado este trámite, deseñarase o trazado e buscaránse alternativas nos puntos onde a senda non poida discorrer polos treitos ferroviarios en desuso. Así mesmo, Luís López, o presidente, advertiu que a convivencia entre a vía en desuso e a que aínda está activa, con escasos metros de separación, obrigará aos promotores do proxecto a buscar unha solución que garanta a viabilidade e a seguridade dos usuarios. Neste sentido, o presidente tendeu a man os concellos de Soutomaior, Vilaboa e Pontevedra, polos que transcorre este itinerario, para que acheguen as súas propostas. Completar a Vía Verde entre Vigo e Vilagarcía é o obxectivo final. O primeiro é que este traballo que se vai a realizar dun proxecto estratégico para a Diputación e para a provincia o queremos facer ca máxima celeridade posible, pero sendo conscientes de toda a tramitación que hai no que se refire ao Adif. Estamos a falar dunha senda, unha vía en desuso, a que discorre neste caso entre Pontevedra e Arcade, un pouco máis de 10 kilómetros, e onde queremos facela apta para peóns, ciclistas. O modelo que temos é que participou e promoveu a Diputación na parte entre Vilagarcía e Portas. Para nós é ilusionante, vamos ter traballo, creo que importante ao longo destes 4 meses. Temos que ver a viabilidade en certas tramos, pero vai quedar unha vía verde que pode darse continuidade no futuro a finalizar a trazabilidade de todo o que é a contorna do eixe atlántico de Galicia. É un proxecto que para a Deputación estratégico e para nós moi ilusionados de comenzar hoxe coa Diputación este traballo. O Concello de Ribeira acolle dende hoxe un curso de verán da Universidade Internacional Menéndez Pelayo sobre avaliación e intervención en violencia de xénero. Esta mañá tiña lugar a inauguración coa asistencia das autoridades locais e responsables da Deputación da Coruña e a Xunta. Tamén participaron nesta primeira xornada representantes dos corpos e forzas de seguridade do Estado. Ata o venres pasarán polo auditorio de Ribeira numerosos expertos en diversos eidos como o sanitario, xudicial ou educativo para analizar a violencia de xénero, as súas causas e efectos dende todos os ámbitos. A Praza do Emigrante da Pobra foi escenario da entrega de premios de Merca no teu comercio. Os agraciados nesta campaña, desenvolvida tanto no Concello Pobrense como en Porto do Son, recolleron os seus vales por valor de 50 euros para consumir no comercio local.
A campaña Merca no teu comercio premia a fidelidade dos clientes en 70 concellos de toda Galicia. Dous deles foron os de Porto do Son e a Pobra, onde se desenvolveu a campaña durante a segunda quincena de xuño, con máis de 3.000 tickets rexistrados. Deciros que hubo máis de 3.300 participacións, que está bastante ben para que mercar no comercio e para os premios de hoxe. Foron 20 os premiados de ambos os dous municipios que recolleron a súa tarxeta prepago de 50 euros que poderán gastar no comercio local ata finais de ano. Son 70 localidades, pero con 40 actos de entrega tal como que celebramos hoxe aquí na Porba de Camiñal, premiando con ata 20 vales de ata 50 euros, de 50 euros desconto por esas compras rexistradas no comercio local. Esta iniciativa, promovida conxuntamente pola Xunta de Galicia e as Federacións Galega e Provincial de Comercio, ten por obxectivo apoiar a revitalización do sector en colaboración coas asociacións empresariais dos distintos concellos. Pontevedra volverá a amosar os segredos mellor gardados do seu patrimonio. Do 17 ao 20 deste mes de xullo, o Concello celebra a Semana do Patrimonio Invisible, cunha quinta edición na que se darán a coñecer 7 espazos, 4 deles totalmente inéditos. Pontevedra, unha vez máis, volve a poñer en valor o seu patrimonio histórico, o seu patrimonio invisible, para que a xente o poida desfrutar, para que a xente o poida coñecer. E queremos que isto sexa así, porque aparte de desfrutalo e coñecelo, obviamente isto que nos vai a conseguir a proporcionar, non, é que a xente teña máis agarimo por el e poidamos preservalo mellor entre todas e todos. Somos unha cidade rica, riquísima en patrimonio histórico, como desde logo amosan os múltiples espazos que se coñecen nestas actividades. E imos facer unha visita tamén moi especial a dous negocios da cidade, un que fechaba as súas portas recentemente, como é a imprenta Peón, que conserva no seu interior algo tan impresionante como a imprenta do século XVIII, tamén unha Minerva onde se imprimiu por primeira vez Os vellos non deben de enamorarse de Castelao, é coñecida tamén por iso. Outra pegada de Castelao importante tamén a que deixou, por menos neses encontros que se tiñan no Café Moderno no edificio A Fundación, tamén por iso, sendo o ano Castelao, pois quixémonos fixar tamén nestes dous espacios e tamén falar da pegada de Daniel Castelao en Pontevedra. Ademais da imprenta Peón e do Café Moderno, este ano os participantes poderán visitar tamén a farmacia Domínguez, antiga Enrique Eiras, do século XIX, e o convento de San Francisco. A eles hai que sumar nesta edición a Casa Consistorial de Pontevedra, recentemente rehabilitada. A estes espazos novos súmanse outros 3 lugares que chamaron a atención en pasadas edicións: a Igrexa de San Bartolomeo e o Parador de Turismo. O Departamento de Memoria Histórica ofrece 366 prazas repartidas en 23 visitas a estes 7 espazos. A reserva habilitarase o 14 de xullo ás 12 do mediodía na web patrimonioinvisible.gal. As visitas faránse en grupos reducidos cun máximo de 15 persoas. Dende a primeira edición en 2020 liberáronse 18 espazos, destacando especialmente a apertura pioneira do convento de Santa Clara, así como outros lugares de interese como Villa Pilar, o Arquivo Histórico Provincial, o Pazo de Mugartegui, o Pazo de Gandarón, San Salvador de Lérez ou o Colexio Sagrado Corazón de Placeres. 13.500 persoas vibraron onte no Parque de Tafisa cos temas máis coñecidos da cantante Jennifer López. A artista estreou en Pontevedra a súa xira europea cun espectacular despregue de música, bailes, sons e luces sobre o escenario. Pouco menos de 2 horas de show que se abriron co tema On the Floor, pero durante as que non soou un dos últimos éxitos da cantante, El Anillo. Así, os asistentes entregáronse o espectáculo esquecendo as longas ringleiras que fixeron moitos deles para conseguir acceder dos primeiros ao recinto.
Bueno, de Jennifer López, a música tradicional galega que será a protagonista da programación para esta fin de semana en Pontevedra. Do 11 ao 13 deste mes, as rúas da cidade acollerán o Memorial Ricardo Portela. Xovenres pola tarde comezarán as actividades con pasarrúas durante as 3 xornadas, a mostra de artesáns de instrumentos tradicionais no paseo de Antonio Odriozola e os concertos para pechar cada día. Así, o venres correrá a cargo de Pansenfrón, o sábado de Mediarea e o domingo de Cantometrix. Serán na Praza da Ferrería. Ademais, o sábado celebrarase o acto de homenaxe que se inclúe na programación. Este ano a persoa escollida é Herminda Miramontes, cantareira e pandereteira. Na homenaxe deste ano temos a unha muller e eu creo que iso pois é un motivo máis que me ilusiona deste ano, poder homenaxear a unha desas tantas mulleres que loitou e que fixo manter viva a tradición, a cultura e o patrimonio deste país. Falamos de Herminda Miramontes, que é natural de Ponte Grixoa, que foi pandereteira, foi bailadora, e que pola súa casa pasaron moitísimos compiladores de todos os lugares do noso país. É moi importante este memorial porque é algo que é un sino, é unha marca da cultura e da tradición galega. E o Festival de Jazz da Armenteira no Concello de Meis celebra o seu 10º aniversario. A cita, que conta coa colaboración do Concello, terá lugar os días 18, 19 e 20 deste mes na contorna do Mosteiro. 3 días na que este xénero será o protagonista. Na organización quixeron salientar o regreso de Danny Font Quartet, que participou nos inicios deste festival e que agora volve nesta edición de 2025 procedente do Canadá. A súa actuación terá lugar o sábado á noite, xornada na que actuará tamén David Taboada Trío, pero o Festival de Jazz arrancará xa o venres 18 pola noite coas actuacións de Pablo Castaño Cuarteto e a Trionic Journey. O domingo ao mediodía porase o punto e final a esta edición co concerto de Lluima Estevez Trío. Na organización salientan a calidade dos artistas que participan, poñendo en valor tamén o formato deste evento, sen colas, sen autobuses ou sen as molestias típicas dos macrofestivais. Unha oportunidade, explican, para gozar dun festival no que se pode gozar da música e tamén, por suposto, da contorna natural e patrimonial da zona da Armenteira. Este ano cumprimos o 10º aniversario, vamos, digamos, casi indo cerrando ciclos de polo menos de unha década, que parece que é pouco, pero durante anos, pois, bueno, o traballo laborioso e cada vez, bueno, pois vemos que a xente e as persoas que veñen a chearse hasta o Mosteiro da Armenteira, pois, bueno, pois están bastante agradecidos do que se está facendo e como decía Marta, pues bueno, pues cada vez temos máis público, máis zona e máis recoñecemento, basicamente. Este del festival pois está cada ano pois chegando a máis xente, que é unha das citas ineludibles para os amantes do jazz e para os amantes da música en xeral, e ademais que se vai a desenrolar, como digo sempre, pois nun entorno maravilloso, nun entorno patrimonial maravilloso, de cultura, de silencio, de paisaxe estupenda. E a aldea de Cés, en Lousame, vivirá esta fin de semana as súas festas grandes. Ademais da sarriñada popular do domingo, a estrela do cartel será a Orquestra Panorama, que animará a verbena do luns. A Comisión de Festas de Cés en Lousame traballa arreo para manter vivos os festexos que contan xa con máis de medio século de vida. Para este ano deseñou un amplo cartel con 2 citas destacadas. A primeira, a sardiñada do domingo, que congregará no campo da festa a centos de persoas. A mediodía pois teríamos unha gran sardiñada aquí, sardiñada mixillonada gratis, e máis amenizada tamén pola charanga aos celtas. Despois pola tarde teríamos a festa cativa, que consta de hinchables, maquillaxe para os nenos, actividades para os nenos e máis un campeonato de chave. O prato forte resérvase pro luns coa actuación estelar da Orquestra Panorama, que agardan atrae a gran número de visitantes. E despois no lunes, pois sesión vermú, amenizada con queicoa, con un grupo de gaitas. E despois pola noite sería o plato forte, que sería a Panorama. Panorama e máis disco móvil chocolate.
O programa inclúe tamén actuacións de agrupacións tradicionais, así como misas solemnes na honra de San Cristóbal e a Virxe de Loreto. Dende a comisión fan un convite a todos os veciños para chegarse e desfrutar destes festexos con gran tradición no lugar de Cés. E antes de marchar un apuntamento deportivo, a Pobra collerá este sábado a 20ª edición da Bandeira Concello da Pobra de Traíñas. A cita organizada polo Club de Remo da Pobra en colaboración co Concello está encadrada dentro da Liga Galega de Traiñeiras B. Na regata participarán un total de 5 clubes que loitarán por facerse co triunfo na proba: Cabana Ferrol, Chapela, Bueu, Perillo e o clube anfitrión, o Club de Remo da Pobra. A competición, que se dividirá en dúas quendas, iniciarase ás 5:30 da tarde. E así marchamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.